Benvidas e benvidos a un novo programa de Consellos de Cidade. Hoxe estamos aquí con Pepe, un experto que nos vai axudar en coñecer un pouco máis a nosa toponimia. Hola, Pepe. Hola. Eu quería falar así un pouco, por exemplo, cantos se ten que ir a algún sitio, di o nome concreto do terreo que vai. Claro, Cada terreo ten o seu nome propio. Exactamente. Por exemplo, nós temos ali abaixo un terreo que eu ata fai, cando era pequeno non o sabía, pero agora xa o sei, que temos un terreo que claro, antes eran tres. E ten tres nombres. Claro, entonces eu, cando chego aquí a casa e non estás, pregunto e xa sei en que parte do terreo estás, porque claro, como antes cada un non é o mesmo estar nas miñas blancas Que no redondo. que no redondo que en bulla, non? Claro, exactamente. Bulla é a zona toda. Sí. E o redondo, e Villas Blancas é o sitio concreto. Porque un pouco máis que este salón, Claro, natural, claro. En así, para ser así de pequeno, cada un ten o seu nome. Igual que cada pedra, no río, por exemplo, cada pedra Ten o seu nome. ten o seu nome. Exactamente. Porque moita xente describe a toponimia galega como un GPS perfecto. E ti sabes perfectamente onde están os veciños ou quen queira, porque sabes o sitio preciso. Non é como na serra, aquí na serra do Eume, non, é no terreo de non sei que. Sí, exacto. Se estás en Penelas, Sí. estás en Bulla, estás en Villas Blancas, ou estás en Porto Carrán. E non hai máis de 100 metros de distancia entre todos eles. Claro, exactamente. E esos son os nosos terreos. Cada terreo dos Cada veciños. terreo dos vecinos tamén ten o seu nome. É que a toponimia é un recurso que deberíamos cuidar moito porque é un patrimonio moi noso que se está a perder cada vez máis. É un recurso importantísimo da nosa historia. Ademais, cada sitio ten o seu nome por un motivo e nós, como cidadáns, deberíamos ter moito cuidado de mantelos sempre e de empregarlos para que non se perdan. Moitas grazas, Pepe, e vémonos no próximo Consellos de Cidade, a idiosincrasia do rural en menos de 3 minutos.